Sobre ti, que aínda non temos claro de onde és, que se non o podías aclarar. Sí, bueno, que creo que na Wikipedia pon aí Xustasco, Espeito, Lugo, non sei que. No, a ver, eu nacín en Lugo, físicamente nacín en Lugo, pero a miña familia aínda non vivía en Lugo cando eu nacín, ata que eu cumplín 2 anos e pico, me parece que fomos xa todos pa Lugo capital. Meu pai é de Xustás, que é unha das cousas que aparece por aí na Wikipedia, que xa o vin, que é de Concello de Cospeito, e a miña nai é de Ludrio, que é tamén unha parroquia pequeniña que está alí moi preto na Terra Chá, e os dous vivían en Castro Ribeiras de Lea cando eu nacín. Miña nai sí que, o sea, miña irmá sí que naceu alí en Castro, na casa, e eu xa nacín na residencia de Lugo, porque, bueno, xa pasaron 4 anos e tal. E nada, e aínda vivimos en Castro, pois eso, mentras eu era así bebé, 2 anos e pico, despois xa fomos todos a Lugo. Entón, bueno, criado en Lugo, pero sempre con moita relación, sobre todo, eso, prácticamente todos os vraos enteiros en Xustás, alí na aldea, con toda a miña familia prácticamente, por parte do meu pai, viven todos alí. Que recordos gardan de cando chegaches a Santiago e do ambiente do Atlántico? Vaya, que información, sí, sí. Pois, no, bueno, recordos maravillosos, porque, de feito, os donos do Atlántico, que son Pili e Guille, son os pais dos meus afillados, quero dicir que despois eles tiveron fillos e eu fun o padriño dos dous, non? De Cecilia e de Gael. Pero, bueno, foron un momento moi especial porque o Atlántico nese momento era un pouco centro así de, nese xuntábamos artistas, xente do teatro e tal, non? Entón foi tamén, bueno, un pouco chegar dende Lugo, empezar a coñecer a xente que se dedicaba ao mesmo que ti te querías dedicar, porque eu andaba aínda nunha fase semiprofesional, por dicirlo así. Entón, bueno, alí empecé a coñecer xente que despois tuvo moito que ver na miña vida e na miña formación como actor, non? Tipo Víctor Mosqueira, Miguel de Lira, actores que, bueno, que son un pouco máis maiores que a min, pero cos que puiden traballar, pois, algúns fixen cursos e aprendí moito deles, e, bueno, Xan Cejudo, que é como o noso gurú máster así dunha boa tropa de actores en Santiago. E que cambios significativos se produciron na túa carreira profesional dende o papel de xuiz en Mareas Vivas ata agora e que non cambiou? Pois, cambiou. Bueno, creo que son algo mellor actor, que aprendín bastante así desde o 98 que foi isto, sí, pois xa van 14 anos, por aí, sí. Home, aprendín algo e tal, creo que son bastante mellor actor do que era nese momento, pero bueno, aquel tamén foi un momento moi especial porque aí xuntámonos unha xeración como de actores que casi como que tomamos relevo de outros que estaban na televisión galega nese momento. Entón, bueno, pois foi como a primeira serie así de drama dunha hora de duración que realmente petou, na primeira que había unha variante dialectal do galego, e iso foi, eu creo que un punto de inflexión no audiovisual galego, porque até ese momento sempre se traballara co estándar, non? Digamos, co galego normativo pa televisión e tal. En ese momento unha variante dialectal que era da Costa da Morte foi como que petou, de repente era un choque, un toque de realidad total para a xente que vía a televisión, entón hubo unha identificación brutal ca serie, non? Quizáis a xente da parte de Lugo estamos menos identificados, porque a variante dialectal tiña moito que ver ca costa, non? Que a Costa da Morte, pero bueno, igualmente era unha serie na que aparecían personaxes de moitas partes, entón, bueno. Tiveches algún problema algunha vez nos traballos que che ofreceron por ser galego e por lo teu acento? Bueno, eso cambiou bastante, porque hai anos cando eu empecé, cando chegabas a Madrid sí que había así un pouco de recelo polo tema do acento galego e tal, e había como paranoia de que intentaras neutralizar o máis posible, non? Igual que, por exemplo, pasaba cos cataláns, quero dicir, se un actor catalán chegaba, tiña acento catalán, sempre se identificaba con, bueno, pues con un tipo que podía ser abogado, que podía ser, digamos, desempeñar así unha profesión de, digamos, de certo nivel. Si eras galego, parecía que os papeles tiñan que ser de fontanero, de albanel, de non sei que, sabes, ese tipo de cosas. Estábamos aí como relegados ou discriminados nese sentido. E nestes anos, gracias a que, bueno, que fomos desembarcando así bastantes galegos no mundo do cine nacional ou audiovisual nacional, pois xa, digamos que eso se foi compensando, quero dicir que xa non é raro. Primeiro que a nivel español que xa empeza, xa parece que o ouvido que se abriu un pouco, quero dicir que pa un madrileño xa non resulta molesto escoitar todo tipo de acentos, non? E bueno, e que accedemos a papeis importantes. Cando falaches en galego na entrega dos Goya, Dos Goya. Que te empuxou a facelo? Se xa surxiu ou xa o tenías pensado? Bueno, foi tamén de algún xeito unha especie de homenaxe a meus pais, porque meus pais, claro, son galego falantes, e eles xa bastante mal o pasaron, porque cando nós éramos pequenos, como aínda vivíamos mundo posfranquismo, estudiábamos como en colexio de curas, maristas e tal, pois eles todo o rato nos estábamos falando en castelán, era como, bueno, esta diglosia que se establece nas familias ás veces. Despois, por fortuna, eu puiden recuperar, digamos, esa relación con os meus pais en galego, de algún xeito, pois tamén foi un momento no que, claro, quería agradecerles a eles todo o que significan para min na miña vida e na miña profesión, porque sempre me apoiaron moito, e de algún xeito, pois, o idioma que sale de xeito natural, pois é o galego. E creín nese momento que, bueno, que tamén era un momento conciliador, é dicir, que non pensaba, bueno, se o explico ben, non creo que ninguén se ofenda porque lle fale parte do discurso en galego, non? Non ten que ser, que ao fin e ao cabo, pois, bueno, hai que intentar armonizar todas as linguas que hai na Península Ibérica. Como se che presentou a oportunidade de traballar en Hollywood? Que tal o inglés? <laughs> O inglés bastante mal, pero digamos que traballa a pronunciación, pero bueno, como son actor e tal, intento imitar o máis posible, pero despois a gramática para min é un desastre, basicamente, un desastriño total. Pero bueno, para interpretar así, claro, pues, bueno, como hai que memorizar e tal, pues un vai tirando como pode. O que pasa é que é raro interpretar nun idioma que é bastante alleo a ti, hai algo no que é difícil de conectarse. E a oportunidade de traballar en Hollywood, bueno, pues surdiu porque eles viron pelis, hai algunha destas pelis que se distribuiu alá, que levaron premios. Eu xa levaron un par de premios de interpretación no Festival de Seattle, Cuento de mis ojos, ou unha peli destas, non? Entón, bueno, os directores de casting e as directoras sempre están un pouco ao loro de xente que anda por aí e tal, e se hai un premio, a ver quen é este actor. E entón, pois bueno, nun momento dado, puxéronse en contacto e dixeron, oye, que a ver se podes facer unha proba e tal, enviar un vídeo para esta peli, e, nada, enviei un vídeo, gustou, e despois decidiron facer outra proba, fixémola por videoconferencia, que foi probablemente a proba máis surreal que fixen na miña vida, porque era eles en Miami e eu en Madrid facendo unha proba por era moi extraño. E finalmente, pois, bueno, deronme o papel e fun pa alá a rodar. Bueno, pois moitas grazas e agradeceríamos moito que algún día viñeras visitarnos aquí ao colexio español onde aprendemos galego. Pois espero que sí, espero poder alguna vez ir aquí falar.